Salva la campaña do Nadal, a medida continúa sendo efectiva. Un regulamento, aseguran os expertos, sen base científica, sen medir o impacto socioeconómico, pero tamén con carencias na parte técnica. Asegura unha das voces máis cualificadas para facelo, Pedro Ribeiro, que é director da Escola Náutica de Ribeira, que hoxe está nestes días con nós. Que tal? Bos días, moitas gracias pola invitación. Grazas por estar con nós. Vostede ten un amplo coñecemento da ordenación pesqueira, pero que ademais tamén tivo experiencia como capitán e ademais no Gran Sol, que é unha das zonas máis afectadas, así que por eso dicimos que é unha das voces máis cualificadas. Que carencias ou cales son estes principais valeiros que nos deixa este regulamento nese nivel técnico? Permítame, en primeiro lugar, facer unha pequena introducción de que, como docente nunha materia relacionada con este aspecto, trato de proxectar ao alumnado unha cultura do coñecemento, do funcionamento das artes e aparellos de pesca e das responsabilidades a bordo dun barco de pesca sustentado na práctica dunha pesca responsable. E todo iso tendo en conta tres pilares básicos. Por unha parte, diríamos o que é a protección do medio mariño. Nun segundo nivel teríamos a sostibilidade dos recursos pesqueiros que se van a capturar nese medio mariño e un terceiro nivel serían as capacidades pesqueiras dotadas de artes e aparellos de pesca selectivos e viables para capturar esos recursos pesqueiros que están nese medio mariño. Esa triple dimensión é básica no coñecemento que se lle transmite ao alumnado. Efectivamente, hai unha repercusión moi seria e isto leva a que non somos conscientes do medio mariño e das zonas vulnerables, non é algo novo. Sin embargo, a situación tal como se está planteando carece, toda decisión ten que ter a suficiente información, deben ser decisións informadas a base de datos, informes cualificados de carácter científico, técnico, económico, social e de emprego e de seguranza alimentaria. E no aspecto técnico, o que nos baseamos, temos que ter primeiro unha decisión. Que cando se toma unha decisión deste tipo temos que valorar o que é criterios sustentados en ponderación, equilibrio, proporcionalidade e a convivencia entre as capacidades pesqueiras, os recursos pesqueiros e o que é o medio. Entón, valorando aí, temos o que é a parte técnica. A parte técnica está ausente neste regulamento. Directamente ausente, non está? Ausente. Quizáis, porque ademais o acto de execución derivado do acto legislativo 2016 establece que se tomen as medidas de carácter científico e técnico. As medidas de carácter científico son limitadas, basadas en datos moi anteriores, desfasadas no tempo, pero as de carácter técnico únicamente, se queren facer referencia, serán as que teñen, digamos, indicación directa coas coordenadas que estableceron, que daría para falar nese tema. Pero, indo máis alá, hai unha parte técnica que é as cuestións de impacto das diferentes artes e aparellos que podan ter nese medio. É dicir, e esas artes que con fins selectivos traballan neses medios que a súa vez están, digamos, operando encima de zonas que eles se poñen como vulnerables. Pois esa parte técnica, vou poñer exemplos. O palangre de fondo. O palangre de fondo existen varias modalidades. Non é só, digamos, o que eles toman como referencia a fondo. Aí temos que clasificar o que é o palangre de fondo en sí e o palangre semipeláxico ou cuase semipeláxico. Se vamos ás categorías do palangre de fondo, temos por un lado que o palangre do congro, que é un palangre que o congro sale de noite das covas para poder, digamos, buscar comida, e se lle pon o palangre, que é unha madre de multifilamento que apenas, digamos, non ten prácticamente flotación, pero que a madre, ao ter menos densidade que a auga, flota para manter as brazoladas verticais e o cebo próximo a esas covas. Ese é un palangre de fondo, está próximo ao sustrato. Outro exemplo, o bacallau, as pesquerías do norte do bacallau. Son palangres de especies demersais, pero máis ben pegadas ao fondo, que tamén utilizan madres sin flotación. Outro exemplo, un palangre de fondo de gran profundidade para pescada negra de gran valor comercial que se dá na Antártida, nas zonas próximas á Antártida, que pode fluctuar desde que son xuvenís hasta de 400 metros ata 3.500 metros de profundidade. Utilizamos aí tamén un palangre de fondo, no cual a madre está adaptada e moi próxima. Pero este é un caso diferente que ten unha subcategoría. Falamos dun palangre quase semipeláxico que está afastado do fondo, levantado e solo sustentado para manter unha liña vertical, o que é unha flotación e unhos lastres que de alguna forma mantén unha forma de V que o fai completamente fora dese sustrato de contacto, o cual o único que ten son unhas pedras con uns ramais bastante longos
que esas pedras, se aínda encima as poñemos, digamos, forradas con rede, a súa situación de impacto no medio é verdadeiramente moi escaso. Certamente, isto para calquera persoa que non fai falla que coñeza técnicamente a pesca, evidentemente, porque parece como de sentido común. Non se entende ou custa moito entender que unha Comisión Europea poida tomar e poñer en vigor un regulamento destas características sen, canto menos, consultar con todos os expertos do sector estas cousas que nos está contando vostede a nós. Creo que unha cousa ben doada, como se pode entender que non se fixera por parte desa Comisión? Efectivamente, se mete en falta de que cando se toman estas decisións e ademais a propia política pesqueira común establece no seu artigo 18 o que é o emprender medidas basadas no regionalismo pesqueiro. Falamos da Comunidade Autónoma de Galicia, falamos da Bretaña Francesa, do País Vasco, de Andalucía, e falamos de interesados, do sector pesqueiro que é interesado. E nestas medidas, se houberan adoptado traballos conxuntos con valoracións técnicas arroupando as científicas e as de carácter socioeconómico, probablemente a decisión houbera sido de outra maneira e a norma houbera estado ben sustentada. Unha norma deste tipo ten que ter unha motivación clara de todos os procesos e o articulado estar inspirado nesa motivación para que logo realmente se poda consensuada cos distintos axentes e operadores pesqueiros para que teña unha verdadeira digamos, a aplicación e consenso xeral. Neste caso, a parte técnica adolece moitísimo e non se tivo en conta. E máis, vamos a poñer un exemplo e no caso da pescada. Dentro da rexión temos zonas costeiras moi afectadas, Burela e Celeiro, que andan co palangre semipeláxico que traballa en zonas na que pesca, digamos, practica unha pesca prácticamente selectiva, pezas de tamaño comercial, de gran valor comercial e cun índice de frescura no mercado excelente. Están realmente traballando nunha operatividade moi digamos, sana nese aspecto. Se non temos en conta, digamos, a forma de traballo a donde realmente podríamos tratar de chegar. E hai que contar con esas... Poño o exemplo da merluza pescada, e o reglamento, o acto executivo de 2016 establece que no artigo 3 que as especies de aguas profundas. A pescada non é unha especie de agua profunda, e máis, nin sequera está considerado o anexo 1 dese regulamento. Entón, como tal, a especie esa non afecta a finalidade do reglamento en sí. Teño varias preguntas por isto que me acaba de dicir. Vou comezar por esa afectación nesa parte da mariña luguesa, en Celeiro, en Burela. Calcúlase que poderían perder case a metade dos caladoiros que empregan, pero a metade tamén dos ingresos, da riqueza e de todos os empregos que se xeran a raíz, directo ou indirectamente, a raíz desta pesca. E despois falar destas especies, porque nun principio esta norma, este regulamento xorde para protexer o medio as especies máis profundas, pero na práctica estaría afectando a pescada, o peixe sapo, especies que pescamos moito en Galicia e que non son especies de profundidade. Como se pode explicar isto? Pois efectivamente, habrá que, e o que decíamos ao principio, se non se fixe un estudio de impacto das diferentes artes e aparellos que teñen características diferentes e impactos diferentes, debería valorarse esa situación. E daríanse conta de que aquí, no caso do palangre, por exemplo, de fondo, é un arte completamente de especies demersales que teñen unha gran fluctuación vertical e horizontal. Estamos falando dunha especie que pode moverse de 60 a 350 ou máis metros de profundidade, o cual non cumpre os requisitos de unha especie de aguas profundas. E aí é onde teñen que tratar de valorar que afecta realmente a unha flota que agora mesmo se atopa pescando dunha forma estable nunha pesquería. Estamos trasladando esa flota a pescar noutras pesquerías, é dicir, transformando unha situación regular e eficiente nunha situación irregular e ineficiente. É dicir, vamos a facer unha práctica dunha ordenación pesqueira ineficiente porque estamos creando unha serie de factores problemáticos. Por un lado, temos o que é a posible sobrecapacidade de flota nesas novas pesquerías, un incremento do esforzo pesqueiro. Pode que cheguemos a unha sobreexplotación no momento determinado en algunha especie. Na curva de rendimentos, esa situación se pode dar. Podemos estar nun tema de ineficiencia da gobernanza territorial polo espacio e a conflictividade, nun tema de deficiencia no problema económico, no problema sociolaboral, na cuestión da seguranza das persoas e do barco, o cual pasamos dunha situación eficiente a unha ineficiente. Eso ia a preguntar, é que das a entender, polo que estamos vendo polo menos, que evidentemente os barcos que están ali móvense a outros caladoiros nos que xa hai outra frota que está faenando e tampouco parece que se analizaran as consecuencias destes movimentos e desta convivencia obrigada, non?
Efectivamente, o di o Pacto de Interoperatividade da Unión Europea, onde están, digamos, as tres institucións, a Comisión, o Consello de Ministros do ramo e o Parlamento Europeo. E di que cando se tomen decisións hai que facer estudios de análisis de impacto que teñan en conta a magnitude e as consecuencias dos problemas e logo tamén valorar as alternativas. Aquí non se valoraron ni sequera as alternativas. E iso leva a outra consecuencia, o artigo 22 do regulamento da política pesqueira que di que no caso de que nunha zona haixa un incremento de esforzo pesqueiro e a situación non se poda soster, hai que aplicar ese artigo e está dicindo o Estado membro, neste caso a España, que tome medidas de axuste de flota. É dicir, nos está levando a un incumprimento futuro. Teño que rematar xa, pero creo que me conteste a unha pregunta o máis breve posible. Non sei se a piques de cumprirse unha semana hai tempo suficiente para avaliar como está sendo este impacto, porque hai frota tamén que estaba descansando e coincidiu neste momento, pero o que sí sabemos é que o arrastre de fondo, que nun principio era o que quería ser expulsado, por decirlo de alguma maneira, é o que está sendo menos perxudicado en todo isto, no final. Efectivamente, dadas as, digamos, as liñas de profundidade que se establecen, 400 e 800 metros, pois o arrastre efectivamente é o que menos ten, donde se avaliaron datos ou se fixeron datos que ainda non suficientes sobre unha actividade, a huella de traballo sobre unha actividade que logo afecta a outra completamente distinta que non foi valorada. Pedro Ribeiro, moitísimas grazas por estar connosco, por esta perspectiva técnica tan clara, bueno, que nos dá